a historia é unha cousa unívoca, coherente e única. Así a prova de que non é así. Verdad? Nesta materia sempre traemos, bueno, disculpas porque a profesora Aurora Artiaga, supoño que sabedes que non pode estar aquí, porque ten que dar clase a outro grupo neste momento, pero vamos, que son unha cousa que facemos para os dos grupos, entre Aurora e máis eu, non? Todos os anos traemos a alguén que no uso da historia oral e utilizando a súa memoria nos explique, nos conte ou nos fale do franquismo, do antifranquismo e do franquismo. Esa é a idea, básicamente. E facía anos que quería que viñera Carlos, xa o falamos moitas veces, pero primeiro que non é tan fácil como pode parecer. É dicir, a non todo mundo lle gusta contar aventuras de inguerritas. E logo, porque eso, se non a historia oral sería moito máis fácil do que en realidade é. E probablemente non hai que fiarse do que cho quere contar, hai que buscar alguén que cho conte que non cho quere contar. Eso por un lado. E polo outro, bueno, pois na medida en que ainda era profesor da casa, agora está xubilosamente prexubilado, pois xa había menos interferencias coa actividade ordinaria, non? Entón, a súa nova vida de profesor de Historia Medieval non quería que interferiran na súa vida pasada, como a de moitos, que agora falábamos disso precisamente, non? E o que quero que vos fale, non? Aquí tedes unha pequena entrada na Galipedia, que é bastante significativa, non? E fixadevos que o máis importante do que contan esas liñas pois é que estudou en Vigo e en Madrid Enxeñería Técnica Industrial, nada que ver con historia medieval, que nesta última cidade comenzou a militar no Partido Comunista de España no ano 78, bastante axiña. Vos acabo de falar daquela xente nova, eran todos novos, eran novos os curas, eran novos os falanxistas, eran novos os ministros, eran novos os opositores, eran novos os que collían as armas, eran novos todos, e el tamén. Por tanto, un representante desta novedade, desta nova xeneración que non fixera guerra e estaba facendo cousas novas en todos os niveis. Remata os seus estudos en Madrid e volta a Galicia a militar no Partido Comunista de Galicia, refundado como Partido Comunista de Galicia, fundado un ano antes. Partido no que foi membro do seu Comité Central e secretario de Relacións Políticas, e logo secretario de Organización e primeiro candidato por a provincia de Pontevedra nesas eleccións que acabamos de ver no 77, con cabeza de cartel. Meila Núñez era o cartel da UCD da Coruña e Carlos Barros o cartel do Partido Comunista de Galicia e Pontevedra. Foi detido en Ourense en maio do 71, acusado de asociación ilícita por institución do Tribunal de República, do que acabamos de falar. E despois tamén foi detido máis veces, en todo caso xa contará ele. Licenciouse en Xeografía e Historia no 86, onde iniciou esa nova vida despois de todo ese periplo político, e obtivo no 88 o doutorado coa tese que xa conocedes, supoño, e exerce desde entón como profesor de Historia Medieval na Universidade de Santiago de Compostela, desde o ano 1990. E ele vai falar da súa vida, dunha parte da súa vida, non de toda a súa vida. Así que moitas gracias. Bueno, gracias a Tito, a Lorenzo Fernández Prieto, amigo de todos estos anos e de inquietudes. Eu sempre me mostrei disposto a vir aquí a explicar isto en clase, porque ademais creo que como isto, estámoslo como as clases de reinos hispánicos, estámoslo grabando en audio e en vídeo e vamos a distribuirlo pola rede. Con isto quero animar a outros tamén dentro da universidade, profesores que pasaron por cousas parecidas. Non somos moitos, pero máis dos que se coñecen. Entón, hai que salir do armario todos, porque justamente viñamos de comentar con Tito que é moi importante que ese proxecto interuniversitario que el dirixe, Nomes e Voces, continúe, se cambian a Xunta de Galicia nas eleccións deste ano e chegue ata o 77, non? Porque entón habería bastante sorpresa. Porque non, dime do que presume, che direi do que careces, É dicir, os que máis estiveron non son dos que máis o comentan públicamente, por outros motivos, porque estamos todos fora da política, no meu caso,
dende hai 30 anos, non das inquietudes políticas, pero sí da militancia política. Bueno, dito eso, como historiador, eu quero tamén dar exemplo dun exercicio do que os franceses chaman eu-histoire, non? Eu-historia, de autobiografía, moi importante para o historiador presente, sobre todo para o historiador futuro, ter as historias de vida dos propios historiadores que inciden na obra que fan, non? Entón é unha obriga, incluso unha obriga académica e historiográfica. Como non é a primeira vez que fago isto, comentarvos que vou falar de memoria, é dicir, solamente utilizando os meus recordos, porque cando o escriba, probablemente, ademais disto, dos meus recordos, o que farei é buscar datos, confrontar, contextualizar, etc., porque non creo que seña capaz de evitalo, non? Porque agora non son o que era, non? Antes era un estudiante de industriais, etc., e agora me fixen historiador, entón a miña capacidade analítica cambiou. Antes era exclusivamente política e agora máis historiográfica. Supoño que utilizarei máis datos, entre outras cousas porque aí non me acordo de todo, pero aquí solamente vou a falar do que recordo, porque ten un valor primixenio. Por que ten un valor primixenio? Porque a memoria garda unhas cousas, outras non, e ademais, se te apoias no teu recordo, hai máis posibilidade que reflexes o ambiente mental, psicolóxico, cultural e político da época. Estamos falando de 50 anos atrás. Medio século é moito, non? Cando explicamos a historia, medio século é moito. Entón, nese sentido, a clave está aportar unha experiencia para que se entenda mellor ese pasado histórico, que é sobre todo o franquismo, non? E a loita contra o franquismo, especialmente a loita contra o franquismo dende a universidade, que non se entende. É moi difícil para vos que nacechedes no ano 90 entender o ambiente no que nos vivíamos, as nosas motivacións, etc. E aínda é difícil para os que son máis novos que vos, non? Que naceron simplemente a partir da transición, incluso un pouco antes, non? É difícil. Entón, este testimonio pretende aportar subxetividade sobre a base de que a historia o fai a xente, estamos falando de unha historia con suxeito humano, e logo contexto, de maneira que cos meus recordos podedes entrarvos no contexto da dictadura, non? Que non é nada fácil para quen naceu en democracia. E tamén, desta forma, se outros siguen o meu exemplo, pois para o historiador futuro se pode practicar con máis facilidade empatía co concepto de investigación. Non pasou moito tempo, sí, pero o cambio histórico entre na ditadura e a democracia foi tan profundo, non o podedes imaginar vos, porque nacechedes en democracia, que parece como houbera sucedido esas cousas hai un século ou máis. Non digo no século XV porque pode ser excesivo, non? Por exemplo, eu teño que emplear o léxico de hoxe para que me entendades, pero daquela tiñamos o noso propio léxico, que era o léxico da clandestinidade. Algúna vez farei referencias nesta exposición necesariamente breve para deixar unha segunda hora para que faledes vos e poder responder preguntas. Bueno, por outro lado, o que ofrezo eu é resumidamente un testimonio dunha xeneración que coñecémola como a xeneración dos 68. Eu tiña nese ano, estaba na Universidade de Madrid, tiña 22 anos, non? Mais ou menos a edade que podedes ter vos, non? Sí, pois bueno, entón para que vos fagades unha idea tiña a vosa idade. Eso é importante. Claro, daqueles estudiantes, cantos estamos de profesores hoxe en día? Moi poucos, porque na universidade antes e hoxe primeiro eres bo estudiante, logo unha bolsa predoctoral, postdoctoral, algún tipo de contrato, xa era así antes. Entón, se se rompía esa cadea, pois logo volvías á universidade, como foi en meus casos, depois da transición, pois claro, era un reciclaje moi duro, non? Por iso hai poucos, no meu caso, pero máis dos que se pensa, e non todos queren
falar, porque por unha razón moi simple. A mí me decía Hermelindio Portela hai 30 anos, cando cheguei, porque el me botou unha man nos meus comenzos, dicía: Carlos, esa parte do teu currículo coa que el simpatizaba non cho van ter en conta. O sea, que xa sabíamos, non? Pero é unha maneira de decir que realmente na Universidade Democrática eso non se tiña en conta, nin se sabía como consecuencia do problema que temos con memoria histórica, porque pois a amnistía se transformou en amnesia e estas cousas se olvidaron non só respecto á represión durante a Guerra Civil, sino incluso a represión que hubo en España ata non só a morte de Franco, é que no ano 75, que a hubo no ano 76 tamén, e no País Vasco ata o ano 78. É dicir, que hubo represión, Franco morreu matando, e se torturou a Cati ata o final, e iso tamén quedou esquecido. E a min eu recordo moi vivamente como do tema da tortura falábamos saídos da clandestinidade, pero moi pronto deixou de falarse porque deixou de interesar. Simplemente deixamos de comentalo, e iso quedou como un secreto entre na xente da miña xeneración, do meu partido e de outros partidos, que ainda me persigue ata o día de hoxe. Hasta hai moi pouco, pero moi pouco tempo, nun congreso sobre o Condado de Lemos en Lugo, un dirixente da UPG, que xa non está activo agora, pero é da miña época, Manolo, o Cadema, me decía que ali coñecín a Dieguez, o escritor, e dicía: me sona moito este Carlos. Eu iba a falar ali pois dos irmandiños, non? E me dixo Manolo, xa lle dixen. Era un secreto, non que eu estuvera na clandestinidade, sobre todo que fora un torturado da dictadura, non? E eso só uns cuantos, e a non lle dicían a ninguén, ni eu tampouco falaba normalmente fora do meu ámbito familiar e dos militantes daquela época, porque simplemente non interesaba, e dai que non haxa máis testemunhos como este que estamos dando aquí, porque dá a impresión que a sociedade non se interesa, non quere recordar o que foi a dictadura, a cara fea da dictadura. E o proceso da memoria é lento, empezou por onde ten que comenzar, que son os fusilados extralegalmente durante a Guerra Civil, e que dá un longo camiño ata chegar ás eleccións do 77. Claro, o que pasaba naquel tempo coa xuventude universitaria que estábamos comprometidos. Canto máis implicados, máis nos reprimían, porque traballábamos a luz pública e tarde ou cedo che caía a represión en riba, que tiña unha consecuencia directa e indirecta clara, a expulsión da universidade. Salvo que os teus pais foran ricos. Entón, o que facían as familias, como decíamos, ora falo coléxico da clandestinidade, as familias burguesas eran mandar os fillos a estudiar, por exemplo, a Estados Unidos. Vou a dar casos non galegos, como Andreu Mais Culell, conselleiro de Economía da Generalitat de Cataluña durante moitos anos, con Mas, non sei se sigue. Ele foi un dirixente do PSU de Cataluña na clandestinidade do movimento estudiantil moi importante. E o mandaron a Estados Unidos e ali rematou a carreira. E outro caso moi coñecido é Pilar del Castillo, profesora da UNED, e que foi ministra con Aznar de Educación de unha nefasta memoria para a universidade, que tamén, tan pronto a policía anduvo detrás dela, a familia sacou de España e terminou a carreira ou fixo o máster, etc., fora, e logo regresou como profesora. Pero a maioría non tiñamos esa posibilidade e tampouco queríamos, porque o problema é que con un grau de implicación grande na militancia antifranquista, pois podendo exiliarte non te exiliaba, non? E aguantabas a pé firme, polo menos no PC, tamén noutras organizacións. Que foi daquela xeneración universitaria comprometida do ano 68? Algúns que son máis visibles e os que, por desgracia, son a referencia de toda unha xeneración que foi unha xeneración revolucionaria, pois siguen na política en organizaciones máis á dereita ou incluso ás veces moito máis á dereita na que militaban aqueles anos. Me parece extraordinariamente injusto, non? E non tanto por os que simplemente foron políticos do PSOE, senón por os que foron
políticos do PP ou de Converxencia e Unión en Cataluña ben importante. Chegou a ter hasta 3 ministros que decían que foran do PP. Bueno, estaba Celia Villalobos ali, que non o digo por nada, pero fora da Organización Revolucionaria de Traballadores. Ainda lle queda certo estilo así. Pero bueno, con eso que quero decir que esa minoría que seguiron a política deu a imaxen de unha xeneración e de unha imaxen pois negativa do que foi a xeneración do 68. Bueno, unha minoría que estábamos comprometidos e logo resultou que tiñamos o vento da historia ao noso favor. Un profesor desta facultad, non vou decir o nome, máis ou menos da miña edade, estaba na Asociación Profesional de Estudiantes, que era unha asociación animada polo réxime para facerlle frente ao noso sindicato democrático. E dicía, claro, estaban todos esos así revoltosos e tal, pero que non se podía pensar que eso fora tan importante. A mí me recordaba esa historia da Revolución Rusa que leín cando tiña a vosa edade, non sei se foi a de Trotsky ou a de John Reed, donde, cando os soldados, campesiños e obreiros estaban asaltando o Palacio de Inverno, había xente que estaba calcetando, miraba pola ventana con esa troupa e iba ali a asaltar o Palacio de Inverno sin ter esa consciencia histórica de que se iniciaba realmente o século XX coa Revolución de Octubre. O sea, esas cousas pasan. Pero a minoría seguiu unha política moi minoritario, pero a maioría non. Nos fomos para a nosa casa, sobre todo para as nosas profesións, rematando algúns carreiras, logo no meu caso cambiando de carreira, tratando de reinsentarnos un pouco tardíamente na vida profesional, que non todos conseguiron. O reciclaxe foi extraordinariamente duro e algúns pois volvimos á universidade cambiando de carreira, no meu caso como profesores, pero claro, é que eu levo agora, me xubilo con 26 anos de profesor de universidade e a xente da miña edad pois estivo 35 ou 40 anos. Entón foi moi duro. E eu sei moitos que, por exemplo, o MC tiña a estrategia de enviar as fábricas, porque non tiñan obreiros, e enviar a fábrica xente en Vigo que quedou de obreira. Xente, estudiantes da universidade que entraban como obreiros, quedaron de obreiros hasta o final, e outros que puderon reciclarse profesionalmente, pero nun nivel máis baixo do que correspondía á súa formación e á súa capacidade, nunha época en que había prácticamente pleno empleo, que calquera podía topar. Entón, iso foi duro para a nosa xeneración, eu creo que mereceu a pena. Tito me decía que empezara falando da motivación para entrar no movimento antifranquista. Xa o dixo, eu acabei a carreira de peritos en Vigo no ano 65, con 18 anos, e estuve en Madrid o curso 65, 66, 67, 68, clave históricamente, non só para España, sino internacionalmente tamén. Eu tiña moi bo expediente por obriga, non? Porque como fillo de traballadores, pois sin beca, sin bolsa non podía estudiar, e non é como agora, exixía un notable alto para manter a beca. E só estudiaba, e ademais, a pesar de que na miña casa se vivía un ambiente antifranquista, meu pai me educou para estudiar. E cando fun a Madrid, meu pai traballaba na construcción naval, miña nai no sector metal gráfico, o salario da miña nai para que eu pudera estar en Madrid. Entón, eso, que quer decir? Quer decir que estudiaba, nada máis, non me metía. Me costou un pouco decidirme a entrar no movimento estudiantil. O primeiro motivo é que ali en Madrid nos veíamos continuamente un grupo de xente de Vigo, algúns coñecidos como Enrique Curiel, San Morto, non? E do primeiro me creaba mala conciencia o feito de que eles estaban metidos no movimento estudiantil antifranquista, democrático, e eu, sendo un fillo de traballadores, pois me mantiña un pouco, pois eso, como bo estudiante, eso me costou. E logo, a segunda motivación, eso me costou e me animou a ir á primeira asamblea.
E logo entra en xogo o sentido épico da vida moi característico tamén da mocedade. A primeira asamblea a que asistín, daquela o PC estaba na FUDI aínda, creo que fora en Políticas ou en Filosofía e Letras de Madrid, no campus Ose da Complutense, pois me causou unha forte impresión, porque éramos moitos, non? Igual que aquí nesta facultad se celebraban no ano 68 e se enchía o patio interior, etc. E iso que era unha universidade moito máis pequena. Entón, esa sensación de forza. Entón, isto, outro motivo épico é o que agora se dice si se pode. E podíamos plantar cara á ditadura e éramos moitos, suficientes. Porque aínda non sendo todos os estudiantes universitarios, participou, polo menos en asamblea, manifestacións, unha parte importante desa xeneración. E logo xa, coas lecturas, etc., a épica revolucionaria. É dicir, eso agora é algo que oculta a xente da miña época. Non quer recordar, pero os do PC éramos os máis moderados. Aí todo o mundo era ou trotskista ou pro-chino. Éramos todos marxistas dos diferentes grupos que se movían na universidade, e o noso objetivo, que nos unía a todos, era a revolución socialista nas súas diferentes lecturas. O sea, o que queríamos cambiar o mundo, se decía polo Mayo francés, non. O que queríamos é facer a revolución. Entón, éramos jóvenes, evidentemente revolucionarios, nun contexto de dictadura, ante todo antifranquistas. Eu entrei na Escola Técnica Superior de Inxenieros Industriales de Madrid, na Castellana, sigue estando ali, primeiro na comisións de estudiantes, que estaba montando o PC, logo no círculo, se chamaba así, como Podemos, do PC, para diferencialo da célula, que nun principio foi un simpatizante, e logo, a través do PC, pois participei na constitución dos DEUN, do Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Madrid, copiado do Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Barcelona, que era o contrapunto do sindicato fascista, o seu, non? Bueno, a universidade era unha zona de liberdade, o sea, os DEUN o constituímos como un sindicato único, non que cada un tiña cada grupo, non. A través de asambleas e de elección de delegado. Eu fui un delegado de industriales cando tuvemos a asamblea constituinte de toda a universidade, onde se elixían os órganos dirixentes. Eso non se podía facer noutros lugares, salvo grandes fábricas que tamén eran zonas de libertad. Entón, nos movíamos nun ambiente de sensación de forza, sensación de unidade, e onde a dictadura estaba presente a través dos seus espías que andaban por ali, pero estaban marxinais na universidade, non? Por lo menos nas actividades estudiantis, nas actividades reivindicativas, nas actividades culturales, pois se escondían, e andaban escondidos entre nós, ainda que nos tiñan ben localizados. O ano seguinte de volver para Galicia caeron boa parte dos meus compañeiros, tamén eu caín aquí en Galicia. Por que o PC e non outro partido? Había o PC e había os grupos que daquela decíamos de extrema ou de ultraesquerda. Normalmente trotskistas, a maioría pro-chinos, ou polo menos marxistas-leninistas. Bueno, primeiro, que é un partido obreiro, e había unha mitoloxía sobre o papel do proletariado na Revolución Mundial. Entón, era un partido realmente obreiro que entroncaba coa historia do movimento obreiro de España. Eso é moi importante. Logo, porque era o partido máis organizado e que supoñía a continuidade coa Segunda República, co bando republicano na Guerra Civil e coa guerrilla. E que unha serie de cuadros, finalmente, a partir dos anos 50, dirixidos por Santiago Carrillo, pois soupo conectar coa xeneración máis nova do interior. Pero o motivo principal da hegemonía do PC no movimento democrático, na época da ditadura, era a eficacia da súa estrategia. É dicir, acabábamos entrando no PC porque participábamos nos movementos democráticos. E porque, claro, tiña unha estrategia que priorizaba a loita contra a ditadura sobre, por exemplo, os objetivos socialistas da revolución que queríamos facer, o que nos distinguía dos outros restantes grupos de esquerda. Todo o dábamos pola democracia, entre outras cousas, porque sin democracia era
imposible os obxectivos posteriores de revolución social. No ano 56, que cando Santiago Carrillo empeza a tomar as riendas do Partido Comunista de España, coñecedes pola transición, pero esos foron os meses finais. El foi o líder que organizou a resistencia non solamente política, sino tamén social e cultural en España dende fora, durante décadas. Entonces, ese é o tema. E entonces el sacou, xunto co resto do partido, a estrategia da reconciliación nacional no ano 1956, cando resultaba evidente que non se podía derrocar a ditadura pola vía das armas. O sea, tomando conta da derrota da guerrilla a finais dos anos 40, simplemente polo abandono por parte dos aliados dos movimentos democráticos que había en España e o pacto que no ano 53 tivera lugar entre os Estados Unidos de América e a ditadura de Franco, coas bases militares e todo eso. Entón, cambiou a correlación de forzas e se impuso co apoio tamén do Partido Comunista da Unión Soviética a idea leninista de traballar nos sindicatos zaristas, nos sindicatos verticais, que foi clave para o resurdimento do movimento obreiro e que, sin embargo, non funcionou na universidade, porque na universidade donde o movimento democrático é anterior incluso que nas fábricas, pois simplemente se crearon organismos sindicales paralelos e porque tiñamos a posibilidade de facelo, non? E entonces nese sentido non se aplicou esa política, pero no mundo obreiro sí, e coa idea de que se queremos potenciar movimentos sociais contra a ditadura daquela, decía, un movimento de masa, pois é necesario tamén reconciliar as xeneracións, porque o problema que se atopaba o Partido Comunista na universidade, que era unha universidade moi elitista, e a maior parte eran fillos ou de empresarios ou de dignatarios franquistas, os meus compañeiros. Eu era un dos poucos fillos de traballadores e había algúns máis de tradición republicana na súa familia, pero era unha universidade de privilexiados e para conseguir un movimento estudiantil, etc., era importante eliminar todo o tema da guerra, deixar atrás o tema da guerra civil, iniciar e conseguir que as novas generacións protagonizaran un cambio sin medo, porque cando se di que morreron nas cunetas 130.000, pois ás veces non se deduce algo tan claro como que o medo que se estendeu por toda España, non? Respecto a que non se podía decir non a Franco ni non a dictadura, que había que acatar o sistema sin facer nada, incluso sin pensar diferente do propio sistema. Entonces se pasou aí nos arredores do ano 56 da loita armada guerrilleira, protagonizada especialmente polos resistentes españois, republicanos españois que houve no resto de Europa, na loita contra o fascismo e o nazismo. Se pasou de eso a unha loita pacífica de masas, se decía, de movilización social, que deu un moi bo resultado, non suficiente para derrocar finalmente a ditadura, pero sí para xenerar uns movimentos sociais moi poderosos. Paralelamente, estamos falando de por que o PC acaba sendo hexemónico, pois polo seu ayornamento ideolóxico do stalinismo, a posicións críticas coa Unión Soviética. No ano 68 vivín en Madrid pois a intervención en Checoslovaquia ou, digamos, a resistencia do Partido Comunista francés ou a oposición do Partido Comunista francés ao movimento estudiantil de maio do 68. A nosa organización, apoiada pola Dirección Exterior do PC, adoptou unha posición crítica coa Unión Soviética e a partir dese momento fomos o que logo se chamaría eurocomunismo, que é un fenómeno moi posterior, casi 10 anos posterior, protagonizado polo Partido Comunista de Italia, que introduce un cambio radical na ideoloxía dos partidos comunistas que se resume nese lema de socialismo e libertad. É dicir, que a revolución non é instaurar a ditadura do proletariado, senón un réxime democrático pero socialista, nunha posición
moi novedosa para os partidos comunistas, sobre todo si se recoñece públicamente, porque os que logo en outros países continuaron sendo, digamos, stalinistas, pois igual se adaptaron ao réximen democrático buscando ter maior ou menor influencia nas súas institucións, pero o valor que tivo o Partido Comunista de España, logo o Partido Comunista Italiano, é tomar nota de ese cambio ideolóxico que supoñía pois o contexto democrático que estaba aflorando nas últimas décadas do século XX, onde era imposible defender o socialismo se ao mesmo tempo non se defendía a democracia. No ano 68, despois do que foi o acto simbólico en España relacionado con maio 68, que foi o recital de Raimon no que hoxe a Facultade de Xeografía e Historia era a Facultade de Políticas e Económicas en Madrid, e a partir esa foi a última manifestación na que participei. En Madrid volvín a Galicia porque simplemente era moi difícil militar, estudiar, e logo necesitaba traballar, daba clases particulares, e ademais recibiron unha multa moi forte por participar nunha manifestación das comisións obreiras xuvenis, que foi pagada democráticamente por colecta nas diversas facultades, e estaba nun tris de ser expulsado da universidade. En este caso, de unha maneira directa, volví a Galicia, xa tiña unha titulación universitaria, perito industrial, e entre finais do 68 e principios do 69 participei nun castelo na campiña francesa, que non sería o Partido Comunista francés, que teña moita influencia municipal, na constitución do Partido Comunista de Galicia. Bueno, trouxen aquí, ao final vos enseño as carteiras que usábamos para entrar e salir pola fronteira, con un truco aquí para levar documentación falsa, sobre todo o pasaporte falso, que é o último que utilicei, e xa, pois, en vísperas da legalización do Partido Comunista, xa me quedei con el. Logo, ao final, se queredes, se podedes botar un vistazo. Bueno, participei, xa dixo Tito, dende... Que fixo este señor que está aquí? Que o fixo... Domingo Malagón, sí, falábamos del. Facía uns artiluxios maravillosos e falsificaba uns... Bueno, eu teño a primeira vez que fun no ano 68 fun co meu, porque o partido consideraba que non estaba localizado pola policía. Estaba localizado en Madrid, pero eran moi inútiles e non me facían en Galicia. Tardaron en darse conta que estaba en Galicia. E entón fun co meu, non o trouxe, pero teño o meu, e é prácticamente idéntico, porque eran sumamente virtuosos. Domingo, ahora é unha fundación en Madrid que se chama Domingo Malagón, isto de facer documentos falsos. Bueno, estuve na edición do PCG desde a súa fundación, no Comité Central do PC, dende o ano 1972, estuve unha dúcia de anos, todo o que quedaba de clandestinidade, transición, etc. Era o máis noviño. Eu entrei con 26 anos. E os outros dous máis novos do Comité Central na clandestinidade eran Joaquín Sempere e Isidoro Bois, dous catalán. Joaquín Sempere, co que me teño topado en algunha actividade académica, o profesor de Socioloxía na Universidade de Barcelona. Isidoro Bois continuou activo, polo menos en comisións obreiras, pero tiña 5 ou 6 anos máis que a min. Sempre fui moi precoz tamén nesto, do Comité Central do PC. Bueno, na dirección do partido, sempre que podía volvía aos movimentos sociais, nos que nos iniciáramos todos, sobre todo no movimento estudiantil. Tiñamos moi asumido que o suxeito social da historia, pois, clave para entender a historia, bueno, no noso caso para cambiála. Eu estuve en Sase diso, a principio, organizando as comisións campesiñas entre 1969 e 70, no movimento obreiro en Vigo entre 1972 e 74, no movimento social pola autonomía nos 4 de Nadales, organizando en 1977 e logo nunha segunda volta o Aldrase en 1979, e logo en actividades políticas, primeiras eleccións democráticas no 77, o referéndum pro Constitución, que daquela era pasar do inferno ao ceo, inda que non
podades pensar, visto a crítica moitas veces justificada que se fai da Constitución de 1978, pero era todo moi precario e tiñamos que ser o partido, sobre todo nós éramos o único partido que funcionaba como tal na clandestinidade, que nos organizamos algúns actos, o mesmo en 1971 co Estatuto de Autonomía que nos defendimos en solitario, tomando como referencia o Estatuto de 36 toda unha serie de anos ata a negociación do Estado e o referéndum sobre o Estatuto. O tema primeiro que hai que entender é que en dictadura son inseparables as reivindicacións sociais e económicas das reivindicacións políticas. É dicir, se tú fas unha folga, existe un aumento de salario, cambios na forma de organizarse a universidade, inmediatamente a policía actúa, porque non hai nin libertad de expresión, nin libertad de reunión, nin libertad sindical, entendedes? Entón, toda a actividade de tipo reivindicativo estaba automáticamente politizada. E, como consecuencia, os que estábamos levando esas actividades éramos os que queríamos, ademais de conseguir esas reivindicacións de tipo social, queríamos democracia. Por exemplo, no caso do movimento obreiro era evidente, estaba nunhas penosas inferioridades de condicións para negociar as súas condicións de traballo, porque non había sindicatos. E entonces, nese sentido, conquistar a democracia, cando se conseguiu, pois supuso un cambio radical pois en salarios, en dereitos laborais, espectacular, porque hasta ahora as negociacións que podían haber eran por parte dos dirixentes laborais con as mans atadas á espalda, porque non podían nin facer asamblea, non podían facer folga. Pois os empresarios eran donos e señores, por eso se resistiron ata o final ao advenimento da democracia. Logo aceptaron, pero lles costou bastante, naturalmente. Todo o que foi logrado costou moito, costou sangue, porque hai xente que morreu, e xente ferida, e xente torturada, e xente que pasou pois anos de prisión. Por lo tanto, por si algún pensaba que eso saíra do ceo ou negociacións de altura, xa lles digo que eso é unha actitud antihistórica. Eso visto dende a base, dende a sociedade, que como hai que ver as cousas, costou moitísimo e foi celebrada todos os logros da transición como unha grande victoria e como unha honra para os que morreron e caeron nesa loita. Sinto contradecir a opinión que podedes ter algúns, pero vos podo decir como fonte directa da historia, como sempre me recorda Tito, que é así. Eu sei, por exemplo, na autobiografía de meu pai, claro, para él e para todos os da súa xeneración que viñan da Segunda República e todo eso, pois imaginados, unha grande victoria. Decir sobre isto de que cando estábamos na actividade social ou na actividade política non había distinción, a min todas as veces que me prenderon, que pasei por a cárcel, que sufrí malos tratos de tortura, e sin excepción foi polo que hoxe son actividades sindicais, sin excepción. No meu caso, tamén estaba particularmente vinculado e alternaba traballos de dirección política con traballos nos movimentos sociais, para que vos imaginedes que cuán distinto é a situación actual, por fortuna. A estrategia do PC era derrocar a dictadura a través das movilizacións de masas, o que chamamos a folga xeral política e a folga nacional, que levaría a unha ruptura democrática, e había un plan que nos últimos anos da dictadura tiñamos os dirigentes nas diferentes organizacións para tomar os locales do movimento, etc., e sustituir os órganos de dictadura por órganos provisionais de goberno. Neso andivemos por lo menos dende os anos 50. A vida da clandestinidade. Bueno, tamén aí hai moitas ideas simplistas. Eu, daquela, a edade que tiña, sendo estudiante, e logo, cando volvín a Galicia, pues levaba a mesma vida co resto da xente moza, non? É dicir, grupos de amigos, festas, bailes, cine, que sempre me gustou moito, íbamos en grupo, os amigos todos, unha doble vida, decía Tito, sí, pois eso, unha doble vida. Por un lado, a vida pública, e por outro lado, unha vida clandestina, pero
para falar con máis rigor, semiclandestina, porque cando estábamos nas facultades ou nas fábricas actuábamos como líderes sociais, non clandestinamente. Claro, digo isto dos meus amigos e ao final acababan sendo molestados pola policía, un deles Julio Sequeiros. Vale, por qué? Porque claro, pensaban na súa simpleza. Tamén foi estudiar fora. E tamén foi a estudiar fora, vale. A familia podía sacalo e o sacou. É o mellor que podían ter feito. Alguns non iríamos fora, é dicir, que tamén non queríamos. E tendo ocasión, cando había unha caída, nos quedábamos. E simplemente por algo que ten que ver co valor e o medo do que falarei posteriormente. Bueno, era un pouco incómodo, porque os amigos acababan molestándolle, porque a policía tiña esa idea simplista tamén, de que todas as relacións de amistade, noivas e todo iso que tiñamos era porque era todo político, e non era todo político. Era bastante absorbente a militancia, pero de todas maneiras teníamos a vida da xente moza normal. A actual muller miña, levamos a moitos anos, coñecida aínda ao final do franquismo, molestaron a era, pois, como viña de Francia, pensaban de que era do aparato do partido. Se fora do aparato do partido, como iba a andar con ela por aí? Pero eran así de parvos os policías. Pero bueno, era unha muller firme e tal, e seguimos co noso amor hasta o día de hoxe. Outras novias que tiven non pasaron ese filtro para nada. Non porque molestara a policía, sino porque alguén lle decía que andaba metido en cousas clandestinas, entonces desaparecían. Co cual saltaba dunha noiva a outra hasta que atopella definitiva. Pasaba a clandestinidade. Exacto, era. Pasaba dunha noiva a outra hasta que atopella definitiva, que era máis guapa delas, tamén, todo hai que decirlo. As citas as tiñamos donde? Por eso que eu falo máis da loita contra a ditadura que da transición, porque na transición se relaxou todo. E xa éramos legais a partir da Semana Santa do ano 77. Pero as citas normalmente había moitas menos reunións. Cando nos legalizaron, decían de Berlinguer, culo de ferro, todos nos pasábamos o día reunidos, se fixo moi aburrido todo. Os dirigentes tiñamos despachos, foi cando fun pensando en volver á universidade e en outras cousas, porque xa se fixo todo moi aburrido. Na clandestinidade nos veíamos nas rúas, nos cruces de camiños, no monte pouco tempo. E as reunións duraban pouco, ademais, escapando das casas, escapando que eran ratoneiras, ou podían ser ratoneiras. Un amigo profesor daqueles anos, Toño Rodríguez Casal, profesor da Antigua, sempre me recorda que a dirección do Partido Comunista de Galicia nos reuníamos na súa casa. Sí, estaba xa Santiago Álvarez, sí, pero xa éramos legais, no seu piso de estudiantes, pero sí, xa éramos legais. Antes, no monte, nas rúas, algunha vez a policía, pero nas rúas é para decir, quedar tal día, tal hora. Cando queríamos facer unha reunión, por exemplo, na folga do 72, nos veíamos nuestra radio, concretamente de Vigo, debaixo dos árbores, ali que parecíamos maleantes máis que calquera outra cousa, sentados no chan. O movemento obreiro chegou a facer asambleas, porque non podían facelas nas fábricas, porque estaban pechadas, porque había folga, entón facelas no monte, e che contan mil aventuras da Guardia Civil detrás deles, e eles fuxindo no monte da madrugada. Eu tiña un sistema de nesta vida, nesta doble vida, e cando había unha situación de perigo, porque boa parte de esa militancia miña na clandestinidade tive lugar en Vigo, tiña un sistema de cambiar escalonadamente de casa, normalmente de familiares e amigos, conforme o perigo se incrementaba. Eso fixe dunha maneira, en fin, moi cuidada. Cando as 2 semanas da folga do 72, agora se está facendo un documental, e justamente escollimos unha casa de meu tío, que era como meu pai, grueiro en Hijos de J. Barreras en Vigo, que está como naqueles anos, está exactamente igual, e en fin, ademais non era unha familia numerosa, tiñan moitos primos, e me mandaron para o Fallao. En fin, puden rememorar a precariedade e a austeridade na que vivíamos. En fin, naqueles tempos éramos mozos tamén, nin se nos ocurría máis luxos
que sobrevivir e poder tomar un café nunhas cafeterías que se estaban a poñer de moda e era un lugar para ligar tamén importante. Bueno, entonces, o medo se asumía colectivamente. Eso creo que é unha das cousas máis difíciles de entender. É dicir, que se a unha xeneración lle toca pasar unha situación de guerra ou de dictadura, ou pois o mesmo se pode decir no caso de resistencia no resto de Europa, pois hai unha parte desa xeneración que asume o risco dunha maneira natural. Claro, nas guerras pode ser voluntario ou obligatorio, pero igual, se asume, se vai ali e se poden pegar un tiro. Entonces, que decirvos? Se asume e na medida que tes máis responsabilidade se asume pois máis, porque claro, a represión pode ser maior sobre ti. Aí se produce unha especie de selección natural tamén, é dicir, pero non creades, hai xente que ao mellor logo era moi normal, pero que nese momento, pois, como se trata de un fenómeno colectivo, pois foron héroes cotidianos, o mesmo pasaría a vos. Bueno, non sei, é máis fácil sendo estudiante que sendo profesor, non? Ainda así había profesores que estaban, no momento dos penenes, despois apareceron todos, pero o máis normal era que entráramos nesta dinámica revolucionaria sendo estudiantes coa xenerosidade e ademais co valor que se ten cando se mozo. Bueno, o problema visto dende hoxe que había con toda esa militancia en condicións tan extremas e tan felices, o sea, fora do tema do medo, claro, naturalmente, cando nos legalizaron, pois, foi un alivio non ter que andar sempre vixiando que se viñan detrás, se non viñan detrás, que te podían coller, etc. Era un alivio, pero non fomos infelices naquelo, para nada. Creo que o meu optimismo ven daquela época. O sea, estábamos cambiando o mundo, transformando a realidade e éramos felices e vivíamos a nosa vida como xente moza igual que o resto. O PC tiña, bueno, claro, pero había problemas, por exemplo, cando rematabas a carreira, dificultades para atopar traballo. Eu, chegando a Vigo, a miña ilusión era entrar en Citroën e participar no movimento obreiro, naturalmente, pero, bueno, inmediatamente estaba fechado. En Citroën, como todas as grandes fábricas, había un despacho da Brigada Político-Social e inmediatamente prohibiron eso, non? Entón, tive dificultad para atopar traballo como perito industrial, inda que logo o conseguín en Ourense. Logo, para ter familia, o deixo un pouco en broma, pero en realidad me casei con Mariluz García do Campo o día antes da manifestación da amnistía que fora negociada pola miña parte co Goberno Civil en Vigo. O sea, a situación estaba xa bastante tranquila, senón non me hubiera casado antes con toda a seguridade, porque outros compañeiros, obreiros, sobre todo, que tiñan fillos e mulleres e tal, era un desastre, porque era todo facer cola para entrar nas visitas carcelarias e todo eso. Podendo elexir, mellor non traer ao mundo a ninguén nesas condicións. Pero o que máis logo, pasado o tempo, me afectou a min, vendo ademais a evolución de outros compañeiros, é o corte, o sea, en que medida se impide ter unha vida profesional exitosa, unha vida profesional para que estábamos preparados, porque, hai moitos licenciados universitarios, inxenieros e todo eso, pero daquela eran moi pouquiños. E entón, nese sentido, eso se fixo imposible. E logo, retomalo, pois o conseguimos uns poucos. Despois da transición, o conseguimos uns poucos. E o digo porque me atopo cos compañeiros do meu partido e de outros desas épocas, e foi, ao final, o precio maior que hubo que pagar, no personal. O PC tiña unha estrategia que non compartían os restantes grupos, de salir á superficie, se decía, e que eu defendía, ademais, porque estábamos para eso, para salir á superficie, mobilizar a xente polas súas propias reivindicacións, o que levaba a mobilizala en favor da democracia. E defendendo que ao traballar a luz pública eso che protexía da represión, o cual é certo, relativamente. Eu estuve 7 días na comisaría de Ourense e, bueno,
Pararon cando viron que non sacaban nada de min, pero se non houbera habido presión exterior, eu que sei, as homilías dos curas, as xestións co bispo, co gobernador militar, coa prensa, etc. Se non houbera habido presión posterior polos compañeiros que estaban fora, me podía ter estado ali non unha semana, sino en varias ou un mes. O cual, era un incremento de sufrimento. Tampouco eles se apresuraron moito a facerse eco desas presións. E iso que eu ali non era coñecido porque estaba en busca de captura cando me colleron en Ourense. Pero, xente que si era coñecida do mundo, Quesada, o artista, a familia de Peñarrey, outros que se moveron, etc., que estaba preso comigo, pois conseguían unha especie de coraza relativamente protectora e non tiñamos outra opción. Ao final, todos que estaban moi implicados, todos caímos, nun momento ou outro. A caída é o término que se empregaba cando a policía collía falaba normalmente, ou conseguía datos e iba tirando do fío e caía uns cuantos. Desorganización, as células estaban organizadas independientes unha de outra, normalmente paraba nun momento dado, pero sempre tiña que haber alguén que parara a caída, negándose a falar. Ese é o tema, é o que lle tocaba, o que nos tocaba en cada momento, pois tiña que apandar con ese papel. Eu repetiríamos a nosa xeneración, sin dúbida, o que fixemos, sin dúbida. Imaginádovos como estaríamos hoxe en día. O que pasou logo na transición fixo que o PC tuvera unha boa imaxe, e o propio Santiago Carrillo, e todo iso pola colaboración nas negociacións durante a transición, polo tanto, se presume bastante deso. Pero así, moi por riba, sobre todo os que están na política ou os que queren entrar na política. Porque o resto tampouco quere falar moito deso, nin quere que se saiba moito das cousas que pasaron naquelas épocas. O meu balance estou rematando para cumplir os 40 minutos en que quedamos, que sería a miña intervención inicial. Eu creo que o balance da nosa loita pola democracia, fixadevos, nos falábamos sempre de liberdades, non falábamos de democracia, e non pensábamos para nada na democracia representativa. Sabíamos, obviamente, que a democracia institucional era representativa, pero non nos movíamos polo que logo se botou en falta a democracia directa. Si queríamos libertades de reunión, de manifestación, de expresión, de folga, para mobilizarnos libremente sin que a policía nos reprimira. Me explico? Entón, nese sentido, para nós a transición foi un éxito, porque eso se conseguiu ampliamente. Claro, eso tuvo, naturalmente, as súas secuelas. E tampouco era o que queríamos, a maneira en que se deu a transición, pero a movilización foi insuficiente. O sea, nós queríamos un cambio de réximen como no leste de Europa a partir do ano 1900, da caída do muro de Berlín, coas masas na rúa, como en Polonia, como en Rusia, como en Rumanía, coas masas na rúa e xenerando, como en Rumanía, os que entraron ali no Palacio de Goberno, un goberno provisional. Esa era a nosa idea, con independencia da cuestión ideolóxica, que significa a transición no leste de Europa do socialismo chamado real, etc. Ou como as revoltas no Magreb no inicio dos momentos indignados no ano 2011. Pois igual, manifestación, ocupación fuxida polo tellado do Palacio do Goberno dos dictadores, iso que nos queríamos. Estuvemos loitando por eso desde a caída, desde a pérdida da guerra civil. Primeiro coas guerrillas, buscando unha insurrección armada e general, e despois, unha vez que Carrillo se impuso no PC, e conseguiu que os guerrilleiros que entraron por o Valle de Arán non entraran en España, que iban a ser eliminados polo exército franquista, e que a partir de aí se cambiou a loita armada pola loita pacífica. Ese é o tipo de cambio histórico que queríamos.
un cambio, se queredes, máis parecido, por exemplo, ao que se deu en Portugal, relativamente, porque en Portugal, de toda maneira, foron oficiais e soldados do exército os que derrocaron o salizarismo, pero con unha participación popular dende o primeiro momento. Non o logramos porque a xente non se diu relativamente. Moita xente se mobilizou, moita. Na época de Zapatero estaban facendo unha base de datos sobre represaliados do franquismo, pero represaliados pois que tuveron multas, pasaron por comisaría, expedientes, cousas, incluindo as grandes represións e a pequena represión. E saliron 4 millóns, tiñan. Probablemente, como se te mobilizaba... Eso, me dixo a mí a policía, chegado de Madrid a Vigo, me dixo, cuando el cántaro a la fuente alguna vez se rompe. Bueno, entonces, si pensamos en 4 millóns de represaliados, podemos pensar en 8 millóns de membros activos da oposición dun movimento social. Nun país que tiña, naquele momento, 34 ou 36 millóns de habitantes. É que non foron. E iso sabémoslo moi ben os que se fixemos a folga xeral. Eu, cando rematou a folga xeral de Vigo, houve unha xuntanza con este pasaporte, ademais, creo. Non tería que fixarme nas datas de responsables do movimento obreiro coa dirección do PC no exilio, que tamén estábamos na clandestinidade en Francia, cando entrábamos naquel momento. Pero, bueno, o PCF nos axudaba. E naquela reunión, visto os análisis e da dirección do partido, algo que eu comprobara na folga xeral de Vigo, porque foi un pouco como dirixente político da folga xeral, facía as otavillas e me reunía cos dirixentes das fábricas e iso. E a conclusión que cheguei ali é que non íbamos a conseguir a folga xeral política e menos a folga nacional, porque en Vigo a clase media non se unira aos traballadores na loita pola democracia, e porque non logramos máis que folgas xerais locales, primeiro Ferrol e logo Vigo, houve tamén no Baixo Llobregat, noutros lugares. E a nivel de Estado, como se decía naquela época, o máis que facíamos é xornadas de loita, non? E nada máis. Se a xente non estaba por eso de salir á rúa a ocupar as calles e asaltar os edificios públicos pacíficamente, conseguindo a complicidade do exército ou a inhibición do exército, como no leste de Europa ou no Magreb. Entón, tampouco o réxime estaba en condicións de facer retroceder ese movimento social que afectaba principalmente ao mundo obreiro, ao mundo estudiantil, ao mundo da cultura, e empezaba a ver xa empresarios demócratas que se daban conta que a economía española non tiña futuro fora da Unión Europea, todo ese. Había unha presión internacional nese sentido. Entón, ese empate se resolveu coas negociacións da transición, que non hai que esquecer. Eu estaba naquele momento no Comité Central, que se fixeron baixo a bota militar, non? Digamos que o símbolo é cando estábamos no Hotel Convención de Madrid, e Jaime Ballesteros, que xa morreu, estaba en contacto con Carrillo, el pola parte do PC, e creo que era o que levaba nese momento Europa Press, non me acordo o nome, pola parte de Adolfo José María Armero. José María Armero. Pola parte de Adolfo Suárez, que actuaba sinceramente, que estaba contando un movimento que había entre os xefes militares, e foi cando, pensando de que podía aliviar esa presión, que logo estalou no golpe do 23F 9 anos despois. O sea, o exército era franquista, os aparatos de represión da Brigada Político-Social, Guardia Civil, etc., estaba incólume aí presente, e naturalmente, pois aí foi cando aprobamos, sin previsión previa, pois, a institución da monarquía constitucional e o cambio de bandeira nosa, a republicana, pola bandeira histórica do Estado español, a actual bandeira de España. Nos parecía unha concesión mínima, insignificante, comparado con todo o que estaba en xogo nese momento, e a responsabilidade histórica que tiñamos de sacar unha democracia o máis neta posible, porque a idea original era que o Partido Comunista quedase
de momento na clandestinidade e legalizar exclusivamente hasta o PSOE, que prácticamente inexistente durante toda esta época da dictadura. Nada máis, termina a miña maior satisfacción de todo o logrado neses anos nas loitas do tardofranquismo e logo na transición, é que a miña filla a vos parece normal, porque vos tuvechedes ese privilexio, pero para min é toda unha nova que a miña filla pudera estudiar nesta facultad, facer o máster na London School, a tesis en Florencia e traballarose nas institucións europeas e sin necesidade de pasar por estos atrancos, sino dunha maneira natural e sin renunciar ao papel da súa xeneración da historia, que agora é outro, naturalmente está máis vinculado a unha democracia que ten toda unha serie de buracos, como para todos é evidente. Entón, que ela non pasara pola represión, para min foi decisivo e traza un antes e un despois sobre o que se conseguiu na transición, simplemente. Porque unha cousa é pasar por esa represión cando un ten, na época de Ourense, 24 anos, cando fun torturado 24 anos, e outra cousa moi distinta cando eres pai e podes pensar que a teu fillo ou a túa filla lle pode pasar eso. Ali non facían eles, non facían distinción de xénero, no trato violento. Entón, nese sentido, para min é unha enorme vitoria. Mais aínda como que gracias ás libertades conquistadas nos anos 70 nace un movimento social inédito, internacional, o 15 de maio do ano 2011 en Madrid. E logo os Podemos e as Mareas todavía de hoxe, que para os que mantemos vivo o espírito do 68, pois é unha gran esperanza e unha gran satisfacción. Finalmente dice a libertade seguir un pa algo, para que estos estén aí no Parlamento, para ter unha opción de un cambio de goberno, tanto en Madrid como aquí na Xunta, que permita completar a transición que fixemos a finais dos anos 70, que, xa vos digo, costou moito a moitos. A uns a vida, a outros feridas que nunca curaron, e a outras ter a posibilidade de unha familia. Por lo tanto, foi un tempo ben empregado, e a vos animarvos a facer o mesmo. Moitos xa o estades facendo, como parte desa xeneración que podemos decir, se a outra era do 68 do ano 11, coa satisfacción e o alivio e o descanso que non tedes que pasar por toda esta vida de dureza pola que pasamos nós e polo que pasou media Europa, porque antes de nós pasou o mesmo coa xeneración da resistencia en toda Europa, e logo antes de eso a xeneración da Primeira Guerra Mundial e das revolucións e das represións posteriores que hubo en Europa, desde os espartaquistas pois a todos os movimentos que se crearon a partir da Revolución Rusa de 1917. Bueno, cada xeneración ten que xogar a vosa parte, e a vosa, pois, en paz e en democracia, o cual pois é unha enorme satisfacción. E isto que vos digo, moitos xa o sabedes, estou convencido, por os vosos pais. Mais nada, e a partir de aquí